boas tardes, noites xa a todos. Como dicía, esta iniciativa, conto vos así brevemente como xa os digo, isto naceu tomando un café nunha terraza, neste caso, pois, con Ana, a Concella de Xuventude, e con Rosa, de casualidade, como son moitas destas cousas, dibuxando unha servilleta. Aí naceu, pois, a idea de motivar, de incentivar un pouco, implicar a hostelería e facer un proxecto un pouco socio-colectivo, no? Que participase non só a hostelería da barra para dentro, sino que implicar tamén a todos vos, todos que participastes nesta historia, no? E este un pouco, pois, o resultado, a verdad que nos superou, porque son 400 e pico dibuxos, e a idea é simplemente expoñer, bueno, os casi os 440 dibuxos tan as mesas, do houve un xurado que seleccionou como 50, vostedes aí marcadiños moi bonitos, e eu quería que xa chegase aquí Antonio Cortés, é director de marketing de Gadisa, e tamén tomando un café, pois interesou moitísimo este proxecto, e a verdad somos privilexiados de hoxe tamén con nós. Ese aplauso que ven aí de camiño. E con él queríamos facer desde a organización un pouco un homenaxe e un agradecemento a un artista local xa Colledo, cando ainda está afincado en Carril, e tiraña moito en Carril, pois quixéramos que agradecer a Nacho Salorio, porque tuvo detalle deixarnos unha das súas obras en servilletas para poder facer este espléndido que vedes aquí, pano, que, bueno, pois é un el agradecer porque é un dos premiados que dos colaboradores le darán unha pistada destas para a súa casa, e eu quixera que Nacho fose o primeiro xa en ver, pois, unha réplica que nada máis que 22 desta pistada. Un aplauso para Nacho. Esta é unha entrega que me... E deberíamos de agradecer, pois, os 12 espazos hosteleros que participaron neste proxecto, pero tamén agradecer os 15 buzóns que estuveron por aí. Entón, a mí gustaríame que neste caso, pois, as dúas concelleiras responsables que puxeron seu empeño a sacar este proxecto adiante, sorrisen, que Rosa Agüín e Ana Lourenzo, concelleira de Xuventude e Consellería de Promoción Económica, Turismo, pues se lle fixera un poquinho entrega un destos panos a ti do xente, porque non llevamos a dar a 12, pero gustándome que vin a Sandra por aí, que se achegase. Sandra, non te poñas colorada, muller, mente. A Sandra, ven aí. De tanta gente participou ainda. E ten a Jesús, a tenía galas por aí, verdad? Vente para aquí logo tamén. Daño un aplauso que tamén do Telier, que tamén... De feito, que hai un voto de público. Dos 50 seleccionados que ves aí, dos 400 e pico, foi totalmente libre para poder votar cada un de vos a través da web do Concello Vila García. Pois, un pouco o dibuixo que quixestes. E creo recordar que con 115 votos, pois temos aí a obra premiada, e quixera que subira ao estrado, pois a excelentísima, non sei excelentísima, a delegada de Industria e Turismo, Montse Prato, que tamén nos acompaña hoxe aquí. O premio, pois, que tens ese vitiño de pano, que curiosa. E máis vas a ter unha cea en Vila Xoán. E xa para rematarnos, deberíamos estar aquí un xurado aquí. Tiro, eu gustaríame de que subises, porque viches todo o proceso. Bueno, e temos a Susana, que é a presidenta, vente para arriba. Vai algún membro do xurado máis, e xa a Susana que nos conte un pouco como foi. Bueno, para as vindeiras edicións diría de facer algunha categoría máis, porque o maior problema para nós foi elexir un nada máis de un montón de traballos que, claro, que había moitos boísimos, pero que uns poderían ser dentro de cómico, outros eran infantís, ou supoñíamos que eran infantís, e había que elexir solo... Claro, esa era a nosa dúbida, porque decimos, bueno, pues podemos
facer unha selección, pero claro, é que como da maneira que estaba que estaban feitas as bases, tiña que ser así, claro. As bases estaban pensadas seguramente para unha menor participación. O asunto desbordouse e foi un pouco a recomendación que fixemos. E, bueno, eu faría outra, que a partir de agora, calquera actividade que se faga nos bares. Pero eu quixera que, xa que temos a presencia na nosa alcaldesa, pois que casi fixese a entrega de o grande premio, o grande premio do xurado. Bueno, entón, nos temos aí un premio, e lo pasa aí, vamos, vale. Fai de maestro aí, do gañador, aí, un aplauso a Ciro que me levanta, aí está, e o que tem, temos o gañador do xurado.